O Concello de Lugo lanzou un desafío, 4 horas en móvil, o que se sumou un grupo de nenos e adultos nunha xornada que tivo lugar no Roble xunto ao Pantalán. O primeiro paso, desprenderse dese ben que en tan pouco tempo se converteu en parte fundamental do noso mundo e sen o que parece que non podemos vivir. Pero sí podemos, como ben quedou demostrado cas actividades que se desenvolveron neste taller e que ten entre os seus obxectivos promover a reflexión sobre o seu uso. Con todas e todos vos, un forte aplauso para Verónica, o móvil da derradeira xeración. Pero con este desafío, os participantes tamén gozaron dun lecer activo con diversas actividades. Móvil maravilla, terás aquilo que ti pidas.